E ora paso a lerlles unha declaración sobre as enfermidades raras. E que di: o 28 de febreiro celébrase o Día Mundial das Enfermedades Raras, que celebraremos baixo o lema Persoas, para posicionar o impacto sociosanitario destas patoloxías nas persoas con enfermidades raras. Calcúlase que falamos de 300 millóns de persoas en todo o mundo, das cales 3 millóns en España e 200.000 persoas en Galicia. É unha acción liderada no noso país baixo o paraguas da Federación Española de Enfermedades Raras e en Galicia pola Federación Galega de Enfermedades Raras e polas máis de 450 asociacións que as integran. Queremos que lembredes que detrás de cada campaña, de cada necesidade, de cada enfermidade, de cada síntoma, de cada perda, hai persoas e familias que se enfrontan á enfermedade nas que suceden. Apenas investiga e hai moi pouco coñecemento e experiencia en atendelas, non só para os que a padecen, senón tamén para os profesionales que se enfrontan a unha nova enfermedade. Na súa maioría aparecen na infancia, son xenéticas, graves, discapacitantes e poden poñer en risco a vida. Tárdase unha media de máis de 6 anos en diagnosticalas e tan só un 6% conta cun tratamento específico das 6.417 identificadas en Europa. O atraso no diagnóstico e a falta de tratamento teñen un grande impacto en quen convive con elas. Son 3 eixos imprescindibles nos que centrarnos para mellorar este escenario: investigación, diagnóstico e tratamento. Optimizar os recursos destinados á súa investigación, evitando duplicidades, propiciando a súa sustentabilidade e facilitando a transferencia do coñecemento e a información epidemiolóxica, e tamén equidade no acceso a un diagnóstico e tratamento precoz, certeiro e seguro. E é difícil alcanzar a equidade cando a propia regulación permite a inequidade. Lograr o acceso en tempo e forma adecuados aos medicamentos autorizados en Europa, incorporando a participación dos pacientes e das entidades que os representan neste proceso, parece un logro a conquerir. Todo iso debe de ir acompañado dunha atención integral, tratamentos sostibles, xa que son enfermedades crónicas, incluída a rehabilitación funcional, logopedia, fisioterapia, terapia ocupacional, etc. A interoperabilidade técnica, por exemplo, a nivel de historia clínica, así como construír o ansiado espacio sociosanitario cunha coordinación eficaz entre ambos ámbitos de actuación, o que garantiría un acceso máis eficaz en tempo e forma aos dereitos das persoas con enfermedades raras. O Parlamento de Galicia, sumándose á demanda formulada polas Federacións Galega e Española de Enfermedades Raras, insta as institucións competentes a impulsar medidas dirixidas a garantir a prevención das enfermedades raras en materia de investigación, diagnóstico e tratamento, porque compre non esquecelo nunca detrás de cada unha destas accións, compre non esquecer nunca que detrás de cada unha destas accións hai persoas. Santiago de Compostela, 26 de febreiro do 2025. Gracias.